E hoxe queremos falar aquí en Radio Negreira con Enrique Vázquez Naveira, co voceiro dos socialistas da Baña, porque onte houve pleno extraordinario no Concello da Baña, o segundo, digamos, en menos dun mes, ainda que outro creo recordar que fora pleno ordinario, e con un único punto na orde do día, o que chama a atención porque xa saben que estamos todos un pouco ás pensas de que, bueno, pois o Concello da Baña se decida a aprobar dunha vez pois o proxecto técnico para construir esa piscina climatizada comarcal, que, bueno, pois un dos trámites que resta de cara, bueno, pois a remitir ese acordo á Deputación para que poidase comenzarse con todo o proceso para a contratación destas obras. Enrique Vázquez, bos días. Hola, bos días, Emilio, que tal? Como estás? Un pleno con un único punto na orden do día. Sí, bueno, levamos xa varios plenos así. O Concello da Baña é un concello rico, un dos máis ricos do mundo. Entonces ten por costumbre pois facer 3 ou 4 plenos en un mes, porque é unha maneira de aforrar, non? É un sistema novo que patentou Andrés García Cardeso e que está moi en boga neste concello. Nos, aparte sabemos, nos protestamos por isto xa a última vez que fixo isto. O alcalde dixo que bueno, que fora un problema de tempo, que non lle dera tempo a incluirlo no pleno ordinario, porque claro, a verdade é que facer un pleno por un tema solo, que era un despilfarro de cartos e tal. O certo é que mentiu, porque nós sabemos que a Caixa Galicia enviou a documentación ao Concello da Baña con anterioridade a que o Concello convocara o pleno e tiveramos o pleno, non? O que sabemos é que, unha vez máis, o alcalde mentiu, porque, como sabes, o orde do día era exclusivamente nomear unha persona que representase o Concello da Baña para a Asamblea da Caixa Galicia. O que sucede é que o alcalde da Baña non tiña en aquel momento decidido que persoa iba a propoñer. Por eso decidiu atrasar o pleno. E aparte porque é unha forma de pagar, supoño eu, a concelleiros do PP que se ganan máis cartos, non? Como sempre, é unha forma de empobrecer o Concello e beneficiar aos amigos do alcalde. Pero bueno, é algo que xa nos estamos aburridos de decilo, de discutilo, e como non entran en razón, non hai sentido común, non hai forma de falar as cousas, pois tampouco vamos a debatir máis sobre o tema porque é imposible, non? O importante é que se convoca un pleno para un único tema que dura 10 minutos, que hai que pagar a asistencia de toda a xente que está aí, que eso costa uns cartos, e que é un despilfarro. E aparte, que o criterio para seleccionar esa persona non é o criterio do sentido común, o criterio de buscar a persona máis competente. Aí non está de acordo o Partido Socialista, digamos que para poñer un pouco tamén pois a nosa audiencia, non? Do que estamos falando, ainda que os xa comentamos tamén esta nova, se trataba de designar, digamos, un representante por parte do Concello para formar parte da Asamblea de Caixa Galicia, Efectivamente, ¿no? Porque hai, bueno, 7 concellos, creo recordar, da provincia da Coruña, que foron os elegidos nun sorteo, entre eles está o da Baña, e entón correspondíalle, bueno, pois designar un representante municipal nesa Asamblea. Eso. Que tiña que ser un concelleiro, non. Non, todo o contrario, non podía ser un concelleiro. Non podía ser un concelleiro. Non podía ser un concelleiro porque precisamente a legislación, e me parece ben en ese sentido, establece que como xa hai representantes dos partidos políticos que os nomean os propios partidos políticos, o Grupo Popular xa propuso os seus, o Grupo Socialista os seus, o BNG os seus, e o Parlamento Galego os elixe en función dos votos de cada partido, pois non ten sentido que os concellos nomeen tamén a xente de partidos políticos, non? Precisamente a legislación o que establece é que non poden ser concelleiros, nin tan siquiera poden ser persoal ao servicio de administración pública en postos políticos, o sea, asesores ou cargos de confianza, non? Sino que teñen que ser persoas que teñan un perfil técnico, pois que teña algo que ver co que ten que facer, se supone, un membro dun consello non de un consello de administración, dunha asamblea dunha caixa de aforos, non? Canto menos persoas que entendan o que se vai a falar ali. Nos propuxemos que se utilizara un criterio que era competencia profesional, sin entrar xa a valorar cuestións políticas de o que pensa ou non pensa, ou as ideas que ten esa persoa, home ou muller, non? Dixemos que na Baña nós temos a sorte de contar con persoas moi preparadas, porque temos a un profesor de universidade, da Facultade de Económicas, que, bueno, que evidentemente faría un papel moi bo en esta Asamblea de Caixa Galicia, non? Aparte de ter a esta persona, temos a outra persona que traballa no Consello de Contas da Xunta de Galicia. Temos a outras persoas que teñen ocupados postos importantes en banca privada, o sea, en bancas tan importantes como BBVA ou como Banco de Santander, non? E citamos os nomes desas persoas porque non temos ningún inconveniente en facelo, porque non discutíamos nin defendíamos un criterio de partido, é dicir, sabemos que algunhas desas persoas é de esquerdas e sabemos que algunhas desas persoas é de dereitas. E nós dixemos que aceptábamos calquera, o sea, que non era unha cuestión de partido, era unha cuestión de competencia, de que a Baña non fixera o ridículo, de que a Baña non era unha persona que nos dera prestixio, que cando fora a falar na Asamblea, si é que ten que falar algunha vez, que a xente dixera, mira, esta persona da Baña é unha persona preparada, unha persona competente, que sabe do que fala, non?
Pois o alcalde dixo que non, que de ninguna maneira, que o criterio era un criterio de confianza e que el nomeaba e propoñía, como teña maioría para facelo, a un señor que foi concelleiro durante, creo, se non me equivoco, de 12 anos do Partido Popular, foi teniente de alcalde 8 anos de urbanismo, é unha persona que todo o mundo sabe que está afiliado ao Partido Popular e que é delineante, con todo o respeto do mundo para os delineantes, faltaría máis, non? Pero que non ten nin idea de contabilidade, nin idea de macroeconomía, nin idea de xestión de caixas de aforro, que é o amigo José Guzmán, de Soitosende, non? Bueno, pois nós decimos o que decimos sempre, que nós vamos polo sentido común. Si hai que nomear alguén para estar na Asamblea de Caixa de Galicia, nomeemos alguén que sepa do tema, non? Que é do PP, pois fenomenal, non pasa absolutamente nada, ele vai a defender os intereses do Concello. Que é do PSOE, pois para nós mellor, pero non era a cuestión eso, non? A cuestión é nomear alguén que non faga o ridículo, que deixa a Baña en bo lugar, non? Bueno, o criterio de Andrés foi nomear a un amigo, que el saberá por que criterio, porque non explicou no pleno por qué, porque é unha persona que, según el, ten un gran currículum, eu non dubido que teña un gran currículum como delineante en Planigal, na empresa que traballa polas tardes, ou en Aguas de Galicia, na empresa na que traballa polas mañás, pero en calquera caso non ten nada que ver nin con macroeconomía, nin con xestión de banca, nin con información ou documentación de caixas de aforro. Pero bueno, é o que hai na Baña, é o que temos, non? Non se convoca o pleno, ese punto no pleno ordinario para aforrar cartos, se convoca nun pleno específico para gastar diñeiro, como se fóramos un concello sobrado, cando somos o concello máis pobre da comarca. Bueno, pois é o que hai, é o que temos. Bueno, pois así está esta situación. Chama a atención, sobre todo aquí en Negreira, bueno, pois que o alcalde non fai demasiado tempo, pois cando comentaba este punto, non, que o Concello da Baña fora designado nese sorteo para nomear un representante que seguramente se aproveitaría tamén para levar a pleno, a ese mesmo pleno, o proxecto técnico da piscina climatizada comarcal, que todos sabemos, bueno, nas que anda, e tamén aprobalo. Non foi desta tampouco. No, bueno, non sabemos xa de antemán de hai moito tempo que o alcalde le va engañando, como é habitual en el, de xeito sistemático a opinión pública da Baña e os que escoitan Radio Negreira, porque dixo xa en varias ocasións que el non sabía onde iba a piscina, que el non tiña nin idea de onde podía ir, pero que en calquera caso el defendía que fora a Pedramamua ou a Ceilán. Nos sabíamos que eso era mentira, porque sencillamente a finca que el propuso para a piscina en Ceilán é unha finca que o plan xeral que fixo Andrés, non o fixemos nós votamos en contra dese plan, establece que esa finca non é de uso urbanístico, nin de uso de equipamento deportivo, por lo tanto aí non se pode legalmente colocar a piscina. De feito, pois se descubriu despois, porque a Xunta de Galicia o manifestou, e os informes do técnico do Concello, do Aparellador Municipal tamén, que aí non se podía colocar a piscina. Entonces, bueno, parece ser que quedou que o único lugar posible era dos que propoñía o alcalde da Baña era Pedramamua. Nos defendimos sempre que fora San Vicente, o seguimos a defender, e defenderemos sempre que ten que estar a piscina en San Vicente, porque é a capital do Concello, e o que fai o alcalde da Baña sistemáticamente é destrozar a San Vicente e ir contra San Vicente, que non se poden facer os servicios do Concello en parroquias que están a 10 km ou a 5 km do Concello, porque iso é debilitar o Concello da Baña. O alcalde dixo que non, que ou a Ceilán ou a Pedramamua, punto e final. Agora chega o momento de votar, chega o momento de pedir a subvención á Diputación, cando estou falando do ano 2009, cando está rematando o ano, porque o prazo remataba en diciembre do 2009, e o alcalde non convoca o pleno. No. Tivemos que falar con Salvador, co presidente da Diputación, o presidente da Diputación aceptou prorrogar a subvención un ano máis, cando, bueno, non é culpa del, é culpa do Concello da Baña, única e exclusivamente. Sin embargo, o Concello da Baña non convocou o pleno. Xa nos pasou co campo de fútbol, quero recordar que nos defendimos a petición do campo de fútbol cando había partida para crealo, de erva artificial, o alcalde votou que non no pleno, e o ano seguinte si o pediu, non? Este ano, primeiro 2009, non quiso pedir a piscina, e dixo que o faría sin falta a principios do 2010. Xa tivemos un pleno ordinario en xaneiro, xa tivemos un extraordinario para a Caixa de Aforros agora en febreiro, non sei se a semana que ven, ou o mes que ven, ou cando lle dé a gana, pois o alcalde convocará o pleno para o tema da piscina.